A meirande parte da xente non saberedes a que nos referimos e incluso vos parecerá un xesto exagerado comparado coas formas de outros partidos. Pero a nós danos verdadeiro arrepío mirarnos por un segundo no espello do Partido Popular, aínda que só fora por un fugaz instante. Con só lembralo, danos sudores fríos. Por iso, as desculpas non son solamente para a comunidade de Montes de Pereiras, senón tamén para todas as persoas simpatizantes. Por moi grato que nos resulte que de propia boca da directiva da Comunidade de Montes de Pereiras neguen que eles bendicen o macroproxecto tal e como anuncian Arévalo e compañía, nós debemos respetar as decisións das directivas e a soberanía das súas asambleas, sen caer nunca nas lamentables prácticas do Partido Popular, que enxulga e acusa as directivas según a súa conveniencia partidista. Dende Gañamós, pedimos desculpas públicas á Xunta Rectora da Comunidade de Montes de Pereiras polas opinións verquidas por nós, e que en reunión con eles nos aclararon que a situación distaba moito do que nós entendíamos. Queremos ademais facer un acto de reflexión público, porque nós defendemos unha política para as veciñas e veciños que sexa honesta, que sexa transparente e consecuente co que dicimos. E dentro da responsabilidade que temos como grupo político deste Concello, debemos recoñecer cando nos trabucamos. Non é máis sabio nin intelixente o que cree que nunca se trabuca, senón aquel que sabe rectificar e aprender dos erros. E agora, por mor de múltiples informacións que nos chegaron dende varios puntos erróneamente, pois facemos públicas as nosas desculpas, porque no seu día tamén foron públicas as nosas declaracións. Pensamos que xa queda aclarado, e tamén queda claro que Gañamós somos os únicos que lle ofrecemos ás veciñas e veciños unhas propostas reais para mellorar a calidade de vida de todas e todos os mosenses, e como única alternativa a este desastre de goberno do PP. E alegrámonos de que esta directiva de Montes de Pereiras non este tan de acordo con este proxecto como pretenden vender as partes máis interesadas.